Van ver imaxes dun accidente rexistrado esta mañá en Ribadeo na A8. Dous vehículos bateron frontalmente. O impacto foi tal que os motores saíron despedidos, afectando outros coches. Hai 3 persoas feridas e unha delas de gravidade. O accidente obrigou a cortar a autovía do Cantábrico e agora a Garda Civil investiga se foi causado por un condutor kamikaze. Así relataba o sarxento do Parque de Bombeiros a dificultade do operativo. Unha delas estaba inconsciente cando se sacou do vehículo. Foi o primeiro en que se produjo a escarcelación porque corría máis prisa a non responder aos estímulos que se lle aplicaron, e despois a outra persona estaba atrapada. Os dous vehículos estaban volcados, entón se dividiu o personal para poder atender as dúas incidencias, non? Esta que ven é unha estrada de Quiroga, ou máis ben o que queda dela. A vía cedeu e agora hai 4 aldeas prácticamente incomunicadas. Son as de Paradapiñol, Rugando, Cereixido e Vilarmel. O Concello fixo un arranxo temporal para transitar pola zona só en caso de emerxencia. Pero non é o único punto deteriorado nesa vía, xa que hai outras zonas con risco de derrubamento tras os incendios e treboadas nesa zona. Mércores 29 de abril, boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias. Investigan a morte violenta dun mozo de 18 anos que caeu ao río Gafos, en Pontevedra. Todas as hipóteses están abertas, pero parece que o suceso se produciu no contexto dunha liorta entre varios mozos na que se viu involucrada a vítima. Foi un deses rapaces menor de idade o que avisou de que caera ao río. Rescatárono e trasladaron ao hospital de Montecelo, pero non puideron salvarlle a vida. Veciños da zona foron testemuñas dos momentos inmediatamente posteriores ao suceso. Había mucha policía, estaba la ambulancia y se estaban llevando al chico. Estuvo ahí 5 minutos ahí, pues inconsciente, y cuando lo quitaron pues ya poco pudieron hacer por él. Sería temas de trapicheos ou por débedas de cartos por tema da droga, e pouco máis polo que sei deses rapaces. Outra morte que non se sabe se foi violenta, pero sí cando menos extraña, foi a dunha veciña de Portonovo de 54 anos. Atopárona inconsciente á altura dun paso de peóns e morreu horas despois no PAC de Baltar. Segundo os veciños, vivía xusto aí, no cuarto andar dun edificio, polo que se especula que puido caer dende a fiestra da casa por circunstancias que aínda se descoñecen. Saleu abaixo polo o ruido que escoitou, pero bueno, xa encontrou tirada no chan con un charco de sangre. Empezou a chover tan forte que era un ruido pero espantoso. Entón saímos a abrir a porta da miña clase e eran como caldeiros. A caldeiros, como explica esta muller, choveu na comarca do Morrazo nas últimas horas. As treboadas deixaron asolagamentos en localidades como Bueu e Cangas e houbo danos en varios puntos da comarca do Salnés. No concello ourensán da Rúa aínda son visibles tamén os estragos provocados pola forte treboada do domingo. A auga asolagou o baixo de inmobles, ademais de rúas e estradas. Son imaxes tomadas esta mesma mañá. Quedou en liberdade o mozo lugués detido por presuntamente violar unha moza de 18 anos en Lugo. Os feitos denunciados ocorreron o sábado a noite tras coincidir vítima e agresor na festa dun local de hostalería. Segundo a vítima, a presunta violación foi no coche do agresor. A vítima tivo que recibir asistencia médica, tiña varias contusións e a roupa rota. O suposto agresor é un mozo de 27 anos. Foi detido o domingo no mesmo local onde coincidira coa vítima. Ali acudiu tras xogar un partido de fútbol. Foi unha persoa que sabía do acontecido a que alertou a policía da súa presenza no establecemento. Durante a súa comparecencia ante o xuíz, o mozo declarouse inocente. Imos xa en directo ata Pontevedra, ese treito do río Gafos en que aconteceu ese suceso que lle acabou custando a vida a un mozo de 18 anos. De momento non se desbota ningunha hipótese, pero sí que parece claro que todo comezou cunha liorta en que se viu involucrada a vítima, Demetrio. Ese é un dos indicios, unha das pistas que está investigando tamén a policía. Como dicíades agora mesmo, todas as liñas abertas. De feito, esta mesma mañá, a xente de Paisano estiveron nesta zona, neste río, onde se produciron os feitos, recabando todo tipo de información para avanzar nesas investigacións e tamén buscando imaxes das cámaras que puderan, de establecementos e locais que puderan estar próximos a este lugar. Onte, algunha información apuntaba a un posible detido, decir que hoxe a policía desmentía que se producira ningunha detención e que un menor de idade foi trasladado
ata a dependencias da policía para interrogalo, xa que estaba coa víctima nese momento que foi localizado. Intentaron reanimalo aquí, conseguiron dende aquí e trasladaron ao Hospital Montecelo, para xa unha vez ali foi imposible salvarlle a vida. A investigación continúa aberta. As cintas policiais sinalan os posibles escenarios da traxedia no paseo fluvial do Río Gafos entre as rúas Rosalía de Castro e Ponte Nova. A falta de confirmación oficial, testemuñas aseguran que todo comezou cunha liorta en que se viu involucrada a vítima e outras persoas. No medio da pelexa, ven a causa dun golpe ou accidentalmente o mozo caeu á auga. Unha testemuña alertou as forzas de seguridade. Non sei se foi aquí ou foi ali abaixo a pelea. Estaba como un puente de madera allí, pues estaba allí, el chico lo encontraron enganchado allí con la cabeza boca abajo en el agua y nada, el chico pues estuvo ahí 5 minutos ahí pues inconsciente y cuando lo quitaron pues ya poco pudieron hacer por él. Yo venía ayer bajando, había mucha policía, estaba la ambulancia y se estaban llevando al chico. O mozo foi rescatado da auga ao carón desta ponte. Os servizos de emerxencias realizaron os primeiros auxilios e trasladarono ao Hospital de Montecelo, onde faleceu o pouco. Tiña 18 anos. A investigación está en marcha e non se desbota ningunha hipótese. A policía está investigando absolutamente todo, é dicir, dende fai falta ter desde a autopsia para saber exactamente cal é a causa da morte, pero, polo tanto, vamos a deixar traballar. O suceso suscitou as queixas veciñais polo deterioro da convivencia na zona a causa da presenza habitual de mozos que fan botellón, pelexan e deixan todo cheo de lixo. Fixeron este parque aquí hai pouquiño, o que conseguiron é que veñan para aquí, que se metan nas propiedades privadas, que fan a San Quintín, que tiren as botellas e todo o que haxa. Todo queda por aquí, e o que non queda por aquí vai ao río. E depois os gritos, peleas, a 12 da noite. Nós agora estamos un pouquiño moscas, porque claro, che van a estropear a convivencia normal de xente. Mucho, ahí. Siempre están fumando, cigarrillo, cosas ahí. A investigación policial está aberta e haberá que agardar o resultado da autopsia para coñecer as causas da morte. Polo momento non hai detidos. Só trascendeu que un mozo menor de idade que acompañaba a vítima foi trasladado onte á comisaría para tomarlle declaración. A Garda Civil investiga a morte da muller que apareceu ferida inconsciente nunha rúa de Porto Novo. A espera do que revele a autopsia, os axentes non descartan ningunha hipótese, Iria. Se a autopsia terá que esclarecer a orixe das feridas que presentaba esta muller de 54 anos que apareceu semi-inconsciente á altura deste paso de peóns e que morreu horas despois no PAC de Baltar. Segundo apuntan os veciños, a muller vivía no cuarto piso deste edificio, xusto enriba do lugar no que apareceu, polo que se especula que puido ter caído dende a fiestra por circunstancias que, como lles dicimos, aínda están por esclarecer. Eran as 7:30 da mañá cando unha veciña da Rúa Areal de Porto Novo escoitou un forte estrondo. Sentir un golpe, e a sentir o golpe de que ir, pois claro, xa viron, que tomaron a policía. Saleu abaixo por o ruido que escoitou, pero bueno, xa encontrou tirada no chan con un charco de sangre. A muller de 54 anos estaba semi-inconsciente e ferida ao pé do edificio onde residía, no cuarto andar. Foi trasladada ao PAC de Baltar, pero morreu horas despois. Segundo apuntan os veciños, a muller non era galega, pero levaba anos vivindo nesta localidade do concello de Sanxenxo. Ela vivía sola, pero ahora mesmo, sei que tiña unha filla, pero ahora mesmo non sei se a filla estaba aquí ou non. Tuvo que caer, claro, que tenía de pé deitada no momento que caeu. A Garda Civil e a Policía Local agardan que os resultados da autopsia axuden a esclarecer o suceso. Algunhas fontes indican que as feridas non parecían compatibles cunha morte violenta, pero os axentes non descartan ningunha liña de investigación. Na Coruña quedou visto para sentenza o xuízo contra un gandeiro de Cerceda acusado de intentar matar a tiros o seu socio no 2024. Nas súas conclusións finais, a Fiscalía rebaixou a pena dos 9 aos 5 anos de cadea por unha tentativa de homicidio, aplicando a atenuante de reparación do dano. Ao rematar a sesión, o procesado tomou a palabra para deixar claro que en ningún momento tivera intención de acabar coa vida do seu socio. En ningún momento tuve intención de acabar coa súa vida. Eso nunca tuve intención de eso. Eu era para tener un susto nada máis. Solo pido outra oportunidade para demostrar que non foi esa a miña.
Son as palabras que pronunciou o acusado na súa defensa neste último día de xuízo, unha sesión na que a Fiscalía modificou a súa petición de condena, solicitaba 9 anos de cadea por un delito de tentativa de homicidio que finalmente rebaixou os 5 anos tras aplicar a atenuante de reparación do dano. Isto é que o investigado indemnizou a vítima antes da vista oral cos 10.000 euros que pedía o Ministerio Público. Entendemos, por lo tanto, acreditado que ese día el acusado acude armado con una pistola, un revólver cargado, se hacen un mínimo de 3 disparos, el primero al aire y los 2 siguientes apuntándole directamente, haciéndole amenazas, finalmente ser retenido y reconocer ante los guardias civiles y el policía de tercera que su intención efectivamente su ánimo era acabar con la vida de su primo. Queda clara la intención del acusado en el día de los hechos de matar a Simón Silveira. Una llamada telefónica donde le dice que lo va a poner como un colador. Después, cuando la apunta con el arma en la explotación, también le dice voy a poner como un colador. Lo que solicitamos es que se dicte una sentencia condenatoria conforme a nuestro escrito de acusación. Lo que nos vamos a centrar es en el delito de tentativa de homicidio. Si mi defendido dispara 3 veces al aire y grita antes voy a poner como un colador y le dice a los guardias civiles yo lo quería matar, no me dolía si lo mato, si expresa esa ideación de muerte antes, durante y después, pero dispara al aire, ante que estamos, ante una tentativa de homicidio o ante unas amenazas. A resposta chegará coa sentenza deste Tribunal da Audiencia Provincial da Coruña. En Vigo houbo un atraco coitelo en man. Unha muller entrou no establecemento e exixiu que lle deran os cartos da recadación. O que non esperaba Mercedes é que os alí presentes se enfrontaran a ela. Si, os feitos sucederon na tarde de onte a plena luz do día nesta cafetería situada na rúa Isaac Peral, entre as céntricas rúas de García Barbón e a rúa Areal. Unha muller duns 23 anos entrou armada cun coitelo neste bar para tentar roubar os cartos da caixa registradora. O camareiro, asustado, logrou fuxir saltando a barra do bar e foron 2 clientes que estaban tomando algo armados cun cadeiras, intentaron retela, pero foron feridos levemente, un nun brazo e outro nunha man. Finalmente, a policía local logrou deter a ladroa e foi acusada dun presunto roubo con intimidación e lesións. O suceso xerou gran expectación nesta rúa céntrica moi preto da estación de tren de Vigo-Guixar ante a chegada de varias patrullas da policía local e unha ambulancia. A xente parece que está louca ou que sei. As drogas, todo eso. Heroico, sí. Hombre, meterse así debían ser amigos aparte de clientes, porque ponerse delante de una navaja no es bueno. Tamén lle pararon os pés, neste caso a Garda Civil, a unha das bandas que ven actuando dende hai un tempo na zona de Ferrolterra. Este é o momento da detención dun dos membros que xa está en prisión. Os outros 2 arrestados quedaron en liberdade con cargos. Están acusados de pertenza a grupo criminal por alo menos 9 roubos con forza en locais de hostalaría de toda a comarca. Actuaban cando os bares pechaban cun alto grao de especialización. Os danos que provocaron superan os 100.000 euros. En Ourense celebrouse un xuízo contra un residente en Rairiz de Veiga acusado de aterrar con ameazas e agresións constantes o resto dos veciños da localidade. O acusado, nestes momentos en prisión, decidiu non prestar declaración, unha vista que se celebrou no penal de Ourense. Alberto. Vista que se celebrou hoxe a mañá aquí no xulgado penal número 2 de Ourense, no cal os veciños das localidades de Celme e Froxás no concello de Raíz de Veiga acusan a outro residente chegado hai 2 anos de sementar o terror nestas aldeas, paseándose con barras de ferro, con machadas e tamén destrozando parte do material, maquinaria agrícola e incluso facéndolle dano ás vivendas. Os feitos que concretamente se enxulgan hoxe son os acontecidos o 30 de xullo do ano 25, onde o acusado achegouse á casa de outro veciño cunha ixada para amenazalo de morte e incluso para destrozoulle parte da porta. Por todo eso, pide hoxe o fiscal 2 anos de prisión. O acusado nestes momentos está en prisión xa que xusto nesas datas tiña un arresto domiciliario de 130 días por unha causa anterior tamén de lesións. Os
Os veciños de 4 aldeas de Quiroga están prácticamente incomunicados. A estrada de acceso ás súas casas cedeu. Por agora fíxose un arranxo temporal de emerxencia, pero na vía hai máis puntos con risco de derrubamento tras os últimos incendios e as recentes treboadas que afectaron a zona. De seguida ampliamos esta información aquí no Galicia Noticias. Unha muller resultou ferida nun accidente de tráfico en Gondomar. No sinistro víronse implicados 2 turismos. Segundo os primeiros datos, un deles estaba adiantando cando bateu contra outro vehículo que saía dunha intersección. Tras ese primeiro impacto, o coche chocou contra un poste da luz que lle caeu enriba, causando importantes danos materiais. Un dos carrís permaneceu cortado o tráfico ata que os guindastres puideron retirar os 2 coches da estrada. Lembrarán este accidente en Sarria do que lles falamos onte, pois ben, a condutora que levaba o coche que ven emborcado en pleno centro da vila deu positivo no control da alcolemia, concretamente o triplo do permitido. Non houbo feridos, pero sí danos materiais nun coche estacionado a máis do propio vehículo da moza, pero este sinistro demostra unha vez máis que alcohol e conducción son incompatibles. Un violento choque entre 2 turismos na A8 en Ribadeo deixa a 3 persoas feridas, unha delas de gravidade. O sinistro obrigou a cortar a autovía do Cantábrico e investigan se foi causado por un kamikaze. A colisión causou graves estragos nos 2 coches. Apuntan a un violento choque frontal que fixo que os motores saíran despedidos, impactando nun terceiro vehículo que sufriu danos menores. Un cuarto coche picou 2 rodas cos restos esparexidos pola calzada. No impacto inicial resultaban feridas 3 persoas. 2 vítimas, un home de 31 anos e unha muller de 21, foron escarceradas polos bombeiros do Parque Comarcal de Barreiros. 4 vehículos implicados, 2 deles hubo que escarcelalos porque sí que estaban moi dañados, estaban atrapados os conductores. Unha delas estaba inconsciente cando se sacou do vehículo. Foi o primeiro en que se produjo a escarcelación porque corría máis prisa a non responder aos estímulos que se lle aplicaron, e despois a outra persona estaba atrapada, os 2 vehículos estaban volcados. O ferido máis grave é un home que conducía un coche de alugueiro. O equipo de atestados da Garda Civil investiga se provocou accidente circulando en sentido contrario. O suceso obrigou a cortar durante 5 horas 10 kilómetros da autovía do Cantábrico en dirección Ubieu, desviando o tráfico pola Estrada Nacional 634. As chuvias dos últimos días deixaron prácticamente incomunicadas 4 aldeas do concello de Quiroga, no Caurel. A riada provocou un gran derrubamento na estrada no treito afectado polos incendios do verán pasado. Cristina. É un burato que impresiona en plena curva, ten uns 20 metros de ancho, máis de 10 metros de profundidade. Arestora pódese circular de xeito provisional porque o Concello fixe un pequeno amaño para que os veciños non estean incomunicados. Son 4 aldeas as que teñen que pasar por este punto. Calculan desde o Concello que o arranxo vai subir dos 300.000 euros porque non é só aquí onde hai problemas. Ao longo desta estrada, duns 13 kilómetros, hai outros 7 ou 8 puntos que precisan intervención. Os danos provocados polos incendios deste verán súmanse agora as escorrentías de auga polas treboadas. Mari Carmen, veciña de Parada Piñol, a aldea máis cercana ao Socavón, gravou o domingo as riadas que provocou a tormenta. Non é o sitio do derrubamento, pero dá unha idea da situación que o desencadeou. As treboadas foron apoteósicas. Aquelo baixaban auga polos caborcos, cando nunca baixou nunha triste gotiña de auga, baixaban pedras, paus, baixaba, bueno, aquilo parecían fervenzas. Según está o monte, que non hai unha triste erva, nin unha planta que sujete a auga, pois de outra cousa non é, nada máis que dos incendios. 4 son as aldeas afectadas, ademais de Parada Piñol, Rugando, Cereixido e Vilarmel, unha vintena de veciños que empregan esta estrada como única vía de comunicación. Se hai que baixar ao médico ou hai que ir facer a compra, non hai por onde. Non hai por onde baixar, xa vistes vos como está a carretera por aí para atrás. As conetas están todas atrancadas e claro, cando pasa esta auga, pois evidentemente, como as conetas non filtran auga, pois derrumban a carretera, está todo cheo de pedras, de paus, intransitable, vamos. Advirten que este non é o único punto problemático. Ao longo duns 12 kilómetros de estrada hai outros treitos sinalizados polo risco de derrubamento. Isto é un daño bastante fuerte, pero
hai daños máis pequeniños por aí que están xa véndose, pois eu creo que debe haber sobre uns 8 ou 9 sitios que está gretando a carretera. Hai unha curva aí que se marchou, que está en peligro. Unha barranca casi como esta que está, se se arrima un pouco a orilla é capaz de marchar ao río. O Concello fixo un amaño provisional para que os veciños non estean incomunicados, pero pídelle axuda á Xunta para afrontar un arranxo integral que ascendería, calculou o alcalde, a uns 300.000 euros. O caso da morte de 3 membros dunha familia en Taboadela, en Ourense, a noite do gran apagamento, péchase finalmente sen culpables. Os 3 faleceron tras inhalar gases dun xerador que lles prestaran. Os investigadores da Garda Civil non lograron aclarar quen introduciu a máquina na vivenda. O magistrado que instrue a causa non ve indicios de delictos, polo que decidiu arquivala. Descobren 4 toneladas de fitosanitarios nun almacén ilegal en Santa Comba. Había sospeitas e confirmáronse. Bolsas e bolsas de produtos amoreadas na nave sen os permisos necesarios e, o que é peor, sen as medidas mínimas de seguridade pro seu almacenamento. A venda de sustancias fitosanitarias con gran demanda en Galicia está suxeita a normas moi estritas por seguridade cidadá e tamén por protección do medio ambiente. A mercadoría quedou precintada na nave á espera de ser analizada. A presenza de xabarís no centro urbano de Rianxo non é algo que sorprenda xa moito a veciñanza, que con frecuencia grava vídeos dos paseos nocturnos dos animais. O que sí que lles preocupa son os danos que provocan nas leiras e tamén que se atravesen diante dun coche e ocasionen algún accidente. Son animais nocturnos e nos seus paseos poden percorrer ata uns 15 kilómetros. Esta manda de xabarís sorprendía os condutores e peóns na estrada Tanxil, en Rianxo. Algo desorientados continúan polas rúas da vila. Antes de ayer e ayer. 5. Están a libre albedrío. Claro, non sei por que veñen por aquí, pero hainos por todo, Os xabarín estamos invadidos. A súa presenza no centro da vila e o carón do Porto é algo frecuente. A veciñanza está acostumada ás súas visitas, pero temen que poidan provocar algún incidente. Esa zona eran 4 e nada, ela me mandou o vídeo e me dixo, hasta lle dou un pouco de lástima, porque me dixo, mira, parece que non teñen a mamá, que non a teñan, claro, porque son así como un pouco non adultos de todo, pero medios, entonces como que andaban medios perdidos buscando comida. Eu vin un solo, unha manada, e deixou a finca, pero planchada, parecía o trator a fozar. Aquí xa levamos 2 anos con eles aquí, así aquí, e non se fai bo deles. Entran por aquí, foronse aquí adentro a horta, tuvemos que cerrar, tuvemos que reforzar todo o alambre, que me levantan todo, isto non se pode facer nada, non? Tras os destrozos ocasionados nas colleitas, José optou por cerrar a súa horta, pero sabe que os animais andan preto, onte viunos nas leiras veciñas. Viaron a desforzar, e tan pronto empezou a desforzar, saltaron des aí como se fora que sei unha selva isto. Había grandes e algúns pequenos no medio tamén, había de todo mezclado. Pronto escaparon por aquí abaixo, por aí, e depois ao marchar os rapaz, xa viñeron para aquí outra vez. Debe de estar aí metidos outra vez na maleza esta. A poboación de xabaríns en Galicia anda polos 82.000 exemplares segundo os datos máis recentes da Consellería de Medio Ambiente. En zonas como Rianxo se podería ou facer batidas por dispersión ou facer batidas por arma. Ahora mismo o que se está planteando é facer batidas por dispersión para alexar un pouco os animais, trasladalos destas zonas de cultivo ou zonas cerca da cidade hacia zonas de monte. Por parte da administración hai un compromiso de que van a ser prácticamente instantáneas. O sea, non se van a esperar unha semana, non se vai a esperar 10 días por unha autorización. Agora que comenzan a plantar o millo, os agricultores temen que os animais acaben coas colleitas. Hoxe é o Día Internacional do Can Guía, sempre o último mércores do mes de abril. É unha xornada para resaltar a importancia dos cans guía como aliados fundamentais para os discapacitados visuais, promovéndolles a autonomía, a mobilidade e a igualdade de acceso á vida cotiá. Orca fará 4 anos en maio, leva 2 con Jonathan, que ten unha discapacidade visual do 100%. Orca non é a súa primeira cadela guía. Ela xa é a terceira. Primeiro estivo Zoira, que era unha Flatcoat Retriever, despois estivo Suri, que era unha mistura de labrador e Flatcoat, e agora a Orca, que é un labrador puro. Dende novembro do 2010. Xa van 16 anos que levo usando can guía así.
É unha axuda, unha ferramenta brutal de ter referencias táctiles, pasar a ter un movimento quasi ao mesmo nivel que unha persoa vidente e orientarse por calles, por rúas, orientarse por mazáns, pois é un desplazamento moito máis ágil. O Día Internacional do Can Guía quere visibilizar a importancia do traballo destes animais. Este ano, desde a 11, reivindican o seu dereito de acceso aos establecementos de alimentación. É que temos o costume de ir facer a compra. Queremos comer igual que o resto de... Sabes, o feito de que non vexamos non implica que non comamos, entón hai que ir facer a compra. E en moitos casos tennos que acompañar o can porque, repito, que é a noso auxiliar de mobilidade. A un ano e pico en Santiago tiven problemas, por exemplo, cun taxi. Os taxis suelen ser onde máis problemas se atopa a xente usuaria de Can Guía, acceso a negocios. A xente ten que saber e ten que entender que un can e o seu usuario son unha unidade, non se poden disolver. Actualmente, para acceder a un Can Guía adestrados desde que nacen durante uns 2 anos, hai unha lista de agarda de entre 5 e 6 anos. Compre, ademais, reunir uns requisitos. Ser quen de desenvolverte no teu día a día con bastón, é dicir, se ti non tes unha mobilidade correcta con bastón non podes dispoñer dun can, porque volvemos un pouco ao que dicía antes, o can si vai te axudar no día a día, pero tamén pode poñerse enfermo. É moi forte, porque ao final son moitas horas, son moitas circunstancias, ao final, pois, por exemplo, mentre estamos traballando, ela está no punto comigo, e é verdad que fais unha relación moi intensa, moi intensa. Como un matrimonio, sí. Porque neste caso o can sí que é o mellor amigo do home. En Boiro celébrase hoxe un campeonato moi especial, un concurso con sabor a café que ten como protagonistas alumnos de centros de educación especial. Unha cita ineludible dos baristas que xa se converteu nun referente da formación e da inclusión. Mais que un campeonato de hoxe unha xornada de convivencia, a excusa, o café e as súas diferentes preparacións. Esta é xa a cuarta edición do Campeonato Barista de Educación Especial e hoxe en Boiro participan 7 centros galegos e un navarro nunha cita que xa se converteu en referente da inclusión en Galicia, un obxectivo único. O máis importante, sobre todo, é que o disfruten, que deixen os nervios na casa, os momentos que pasan de unión cos rapaces, pois préstanse as cousas, son momentos de verdad que ás veces fannos chorar. O aroma a café inundou esta sala durante toda a mañá para que estes futuros baristas demostren nunha xornada o que aprenderon nestas últimas semanas. Por iso, facendo gala dun bo discurso e uns bons exercicios, deberon facer en apenas un cuarto de hora 2 cafés expresos, 2 capuchinos e 2 de especialidade. A parte práctica é practicar, unha e outra vez, hasta que consigan facelo de xeito bon. O discurso vamos traballando pouco a pouco, unha vez que se consolida vamos añadindo máis texto, e unha vez que este todo o texto traballado é repetir. Para hacer cafés y 2 bebidas de especialidad. Café, todo café. Practicar é a base de que hoxe consigan enfrontarse aos seus medos, pero tamén a un xurado que, como en todo campeonato, valora a súa creatividade. A bebida de especialidade, que teñen que facer un combinado, o que valoramos é a creatividade, o sabor, a complexidade de execución tamén, e despois o desparpajo que teñen cada. Unha xornada de convivencia para uns mozos e mozas que demostraron a súa capacidade de concentración, de constancia e de afrontar novos retos. Última tarde de treboadas neste episodio de inestabilidade, avisos extendidos na provincia de Lugo, na provincia de Ourense e na provincia de Pontevedra, así que en calquera momento nesta tarde pode caer algún chubasco importante, 15 litros por metro cadrado nunha hora, e todo iso acompañado de Saraiva, Sollo e tamén de lóstregos. Nestes 2 días pasados levamos de redor de 1000 lóstregos caídos en Galicia, a ver o que sucede esta tarde. En todo caso, teñan presente este episodio de inestabilidade. Na Coruña non é que non vai a chover, vai precipitar, pero sen tanta gravidade. Así pois, ollo, porque nas próximas horas aínda se poden dar situacións como a gran treboada que caeu a media tarde de onte nas Rías Baixas e que deixou pegada aí onde descargou. No Morrazo furou unha tubaxe fronte ao colexio de Coiro e tamén houbo incidencias na rúa Eugenio Sequeiros fronte ao mercado. Malias precaucións que adoitan tomar os comercios da zona. Máis dunha hora de lostregada, pedrazo e bategas de auga xeraron múltiples incidencias nas Rías Baixas.
En Cangas, a forte choiva coincidiu coa preamar e saltaron tapas de sumidoiros e mesmo estourou unha tubaxe fronte ao colexio de Coiro, provocando unha fochanca que xa foi reparada. Operarios da empresa concesionaria da auga aínda reparaban esta mañá a canalización e facían labores de achique. O ruído da choiva era tan forte que no colexio non escoitaron como rebentou a tubaxe. E a verdad que sí, o tema que eu estaba nese momento con os papás que tiña tutoría, e o tema que empezou a chover tan forte que era un ruido pero espantoso. Entón saímos, abrín a porta da miña clase pero eran como caldeiros. De feito, aí na parte que, bueno, unha zona de infantil estreita, estaba anegado. Tamén houbo problemas no pabillón do Colexio de San Roque, na contorna do mercado municipal, na rúa Sourense e Eugenio Sequeiros. Aquí xa están afeitos as enchentes e case todos teñen unha barreira metálica ou trampilla para evitar que a auga estrague as mercadorías. Neste quiosco teñen ata un sensor por se as enchentes se producen pola noite. Empezó a caer agua con granizo, con truenos, con rayos, fue la mundial. Es decir, nosotros aquí llevamos 17 años, nunca me entró agua por debajo de la puerta y tuve que estar achicando agua. Era sobre todo por el viento, no llegó el agua hasta aquí arriba. Pero sí fue, vamos, una manera de caer agua durante, yo que sé, una hora y pico, tremenda. Pouquiña, a verdad pouca, pero bueno, porque, bueno, comercios desta zona creo que xa están todos acondicionados con barreiras, temos unha trampilla que fai que non entre, claro, isto xa é de fai moitos anos, entón. O que fixen foi cerrar, tiña unha moza coa nena no colo esperando a ver, clienta, nada, cerrei a porta porque se non atender o público é imposible. Non é a primeira vez igual que entran e teño que atender a xente. A enchente cadrou co peche do Parque de Bombeiros do Morrazo durante 24 horas, polo que tiveron que acudir efectivos doutras bisbarras. No concello ourensán da Rúa aínda son visibles os estragos provocados pola forte treboada do domingo pasado. A auga arrastrou lama e cinza tras os incendios do verán pasado e asolagou o baixo de varios inmobles, ademais de rúas e estradas. Durou só 15 minutos, pero provocou danos cuantiosos que aínda están sen avaliar. As rúas de Fontei transformáronse en ríos de lama e cinza o pasado domingo. Empezou a tronar, a chover, xa empezou a salir auga por todas partes. Troncos, auga negra, bueno, moi feo todo. O nivel se ven. Alfonso amósanos ata onde chegou a auga na súa casa, foi unha das máis afectadas. Levan 2 días retirando lodo e aínda lles queda moito traballo por diante. Mira como está, isto todo salido adentro. Todo casi todo salido adentro. Íamos para alquilar, está moi arregladiña, Todo era auga. Isto, ya a casa te ido veciño tamén, reventou un regueiro que ven por aí arriba e alagou todo. Foi impresionante. Un ano cardeu todo eso, non se limpiou, non choveu fuerte. E tiñamos medo a isto, efectivamente pasou. Amorean os enseres fora mentras se afanan en limpar. O lodo cubriuno todo, tamén os cultivos e as rúas. Un pouco máis abaixo, Fanny entra á súa vivenda grazas aos palés e os bloques. Aconteceu todo en pouco máis de 15 minutos. Ya no se podía entrar o salir, ya no se queda aquí adentro. Y los que estaban afuera, bueno, ellos con botas de gomas y eso, fueron los que se movieron. Bloques y eso, mientras que viene el seguro a poder el paso y que todavía amenaza tormenta. Por iso continúan aquí estes sacos cheos de terra na zona do Guillón. Este é o estado no que quedou o bar das piscinas. Veixamos se había casi metro de auga, bueno, se ve ali a marca, e nada, sobre todo peor é o lodo, porque todo isto ven dos incendios, de non limparse os montes e cinza, todo que quedou dos incendios do Brao. E agora nada, limpar é o que queda. Tamén houbo desperfectos en distintas infraestructuras públicas, danos cuantiosos, subliñan dentro do Concello, que aínda levará tempo a arranxar. Pois todas estas treboadas chegan en parte pola suba das temperaturas, que ten tamén outra consecuencia, muda tamén a nosa dieta. A máis calor, o corpo pide comidas máis lixeiras, con verduras e froitas de temporada, máis ricas en auga, co fin de hidratarnos. Tomates, leitugas ou cogombros figuran entre os produtos máis demandados conforme van subindo as temperaturas.
Ben o saben nas froiterías, onde aumentan as vendas de froitas de temporada, en especial as de carabuña, e máis as verduras frescas, sobre todo para as ensaladas. Pois comprar para facer unha ensalada. E para facer unha ensalada, pois compro leituga, tomate, aguacate, podeslle botar diversas cousas. Colle de todo, pero tomate, espárragos, zanahoria, rallala, cebola. A xente tira máis por ensalada, tomate, leituga e cousiñas frescas. E o melón, incluso a froita de oso, que estaba a xente moi ansiosa porque chegara, pepino e todo eso tipo de ensalada, véndese muchísimo máis que se vendía anteriormente. Segundo os expertos en nutrición, a explicación deste cambio na dieta ten como principal objetivo unha maior hidratación do organismo. Ademais, incrementase a exudación polo que o corpo precisa recuperar nutrientes. Hai máis calor, máis temperatura, sudamos máis, perdemos máis agua, necesitamos máis hidratación, ¿no? Tamén electrolitos, porque no sudor vaen algúns minerales como o sodio ou o potasio. Entonces, alimentaciones ricas en vegetais, sobre todo en hortalizas e froitas, aportan principalmente ese contido de auga e de electrolitos. A ensalada admite un pouco de todo, desde leituga, tomate, espárragos, eu incluso lle boto melón, bueno, un pouco de todo así de fresco, adáptase a todo a ensalada. Iso sí, compre ter en conta que as ensaladas deben estar compostas só por vegetais e únicamente poden ir acompañadas de proteínas magras se se trata do prato principal. Así rematamos por hoxe, deixámolo xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas por estaren aí e moi boas tardes.